A palavra clave está em galego. Em galego. A que máis me gusta é que está ahora moito María Leva. Sí, esperado. Culler. O polvo. La pizza. O que me queredes quitar é a guapa na televisión. Casi carallo. Carallo. Pa min é o carallo, é a cona, é como esa, é a favorita. Que é a palabra dos gallegos. Sí, moi ben. Para min, vai traballar. A favorita é hasta logo gallego. A mí me gustan muy todas porque como son gallegas.